O candidato do PSDG á alcaldía de Noia, Fran Pérez, segue adiante cos distintos actos de campaña. No desta mañá estivo acompañado polo delegado do Goberno en Galicia, que animou os noieses a apoiar o proxecto socialista baseado na defensa dos dereitos sociais. Aproveitando a súa presenza nunha localidade costeira como a Noia, que depende en gran medida do marisqueo, José Ramón Gómez Besteiro destacou a importancia da Lei de Pesca Sostible. Que aquí, por exemplo, na zona costeira, se ve beneficiado con decisións como a que beneficia a unha inmensa maioría das mulleres traballadoras, das marradeiras, das mariscadoras da pé, das bateiras, das percebeiras, en definitiva, todas esas mulleres que son maioría nesas actividades e que con esa lei de pesca sostible desde marzo, ven que o seu coeficiente reductor lles ofrece un millor futuro e unha mellor forma da súa xubilación. Precisamente a aposta polo sector do mar é unha das prioridades do candidato socialista para garantir a dinamización económica de Noia. E o turismo, outro dos piares da economía noiesa, ocupa boa parte do programa socialista, tanto dende a vertente patrimonial, histórica e natural, como das súas potencialidades gastronómicas. Temos un proxecto basado principalmente no desenvolvemento económico, que ten tres liñas de accións. Primeiro, convertir o concello nun axente dinamizador, que neste momento non é, un axente que se preocupe por dinamizar e por facilitar a inversión privada. Unha segunda liña de actuación que está basada no turismo. Temos todo o potencial e todas as características para desenvolver turísticamente Noia. Estamos preto de Santiago, sabemos todo o que é Santiago, un turismo a referencia mundial, e temos un patrimonio histórico, cultural, gastronómico, natural e todo. Temos todas as condicións e non se está explotando debidamente. Hai outra cuestión tamén importante, que é o Camiño de Santiago, unha reivindicación que levamos facendo durante moito tempo, que estamos absolutamente convencidos, non nós e non os historiadores, de que temos dereito a ese recoñecemento, que entra dentro desta liña de acción turística. Fran Pérez referiuse tamén á necesidade de desenvolver máis chan industrial, para o que será preciso darlle o pulo definitivo á aprobación do Pexón. O famoso chan industrial que todo o mundo demanda, que está en boca de todo o mundo nas campañas, en Noia é absolutamente necesario, porque durante os últimos 30 anos non fomos capaces de desenvolver nin un só metro de chan industrial. Temos un Pexón que estaba aprobado, só faltaba a aprobación definitiva, había unha aprobación inicial dentro de 2016, que ainda que non se aprobase íntegramente, si se podría aprobar parcialmente e dispoñerse a desechar.